foi as novas de Rosalía de Castro. Fun agora á biblioteca collelo. Rosalía de Castro, sabes quen é? Sí, unha autora moi famosa. Sí, é unha autora galega moi famosa. Escribeu obras como Follas Novas, Cantares Gallegos. Naquelas explicaba a morriña que tiña por Galicia porque tivo que emigrar a Madrid e contaba a súa vida cotiá. Queres que che lea un fragmento? Vale. Vale, imos. Rosalía de Castro, Follas Novas, de balde. Cando me poñan o hábito, sé que o levo. Cando me metan na caixa, sé que a teño. Cando o responso me cante, se hai con que pagar os cregos. E cando dentro da cova, que aínda me leve San Pedro, se só pensarle nos ríos, cunha risa dos ventos. Que enterrar, hame de enterrar, aunque non lles dé diñeiro. Has de cantar, que chei de dar funchos. Has de cantar, que chei de dar moitos. Has de cantar, me niña gaiteira. Has de cantar, que morro de pena. Canta, me niña, na beira da fonte. Canta, dareiche, boliños do pote. Bueno, Laura, deixasme o libro para seguir lendo na casa. Claro, Nerea, espero que che guste. Toma. Adeus. Adeus.